pensan en torno ao século XIV. Sen embargo, o topónimo de Mosteiro, ao lugar de aquí, segue empregando ata o século XV e en algúns casos ata o XVI. É dicir, que na que xa desaparece a comunidade, os veciños referíanse a este lugar como Mosteiro, que despois será a reitoral, a casa de cura, cando antigamente había un párroco por parroquia, cousa que xa debe ser acontecer onde hai décadas.